A Brigada de Obras Municipal está a desenvolver dende hai varias semanas o acondicionamento de varios tramos de rúas do casco histórico, cuxo pavimento se atopa nun mal estado. As actuacións iniciáronse precisamente na Rúa Comercio, ainda que posteriormente afectarán tamén a outras rúas, como é o caso da Corredoira de Luís Cadarso, o Cantón e tamén Montero Ríos. As obras prevén a sustitución das lousas de pedra deterioradas por outras novas. Dende o Executivo Noies insistiuse na importancia desta actuación, xa que se trata de zonas moi transitadas en as que se concentra boa parte do comercio da vila. A actuación prevé tamén buscarlle solución a un problema dunha perda de auga que afecta a fonte da Praza da Fanequeira, actualmente sen suministro, e que xa foi o xeto de queixas por parte dos residentes na zona.